Alfonso Rueda vén de inaugurar o novo centro de saúde de Abegondo, unha infraestrutura sanitaria que se presenta como exemplo de atención primaria que impulsa o goberno galego, máis próxima, accesible e moderna. O novo centro de saúde supuxo un investimento de 3,2 millóns de euros, cofinanciados con fondos europeos e dará servizo a uns 5.000 veciños e veciñas do municipio. A instalación substitúe un antigo edificio con máis de 35 anos e conta agora con máis espazo, melloras, equipamentos e un deseño pensado para humanizar a atención sanitaria, incorporando materiais naturais e zonas máis acolledoras. E ter instalacións modernas, cómodas, que permitan dar un bo servicio. E esta é a segunda parte, felicitar os máis de 5.000 veciños, a todos os que teñen aquí a súa cartilla da Sanidade Pública, que ahora van poder ser atendidos noutras condicións, co servicio inmellorable que seguro que antes tiñan, pero con outro espacio físico que o facilita todo e o mellora todo moitísimo máis. O complexo dispón de 1.221 metros cadrados construídos e incorpora novos servizos co obxectivo de evitar desplazamentos innecesarios ao hospital e reforzar a atención primaria como porta de entrada ao sistema sanitario. Durante o acto, Alfonso Rueda destacou que esta infraestrutura responde a unha demanda histórica e ao crecemento do municipio, subliñando que Galicia Calidade non sería nada sen exemplos como este. Este vídeo remataba con Galicia Calidade, eu digo sempre, Galicia Calidade, que é un eslogan potente, non sería nada se non tuvera exemplos continuos. E este é o perfecto exemplo de como eu creo que hai que facer as cousas, de como intentamos facer as cousas. Manexando recursos públicos, priorizando, sabendo, efectivamente, decía Santiso, que é un alcalde moi listo, que o que fagamos nun sitio, despois hai que asumir que hai que facelo en todos, porque todo o mundo ten dereito a pedir a máxima calidade. Por iso hai que pensar moi ben o que se fai e se nos comprometemos a facelo, que sexa unha realidade. Rueda avanzou ademais que este proxecto se enmarca nunha estrategia máis ampla de reforma da atención primaria en Galicia, que se presentará este mesmo mes de xuño co obxectivo de reforzar a calidade asistencial en todo o territorio. O novo centro abrirá as súas portas o vindeiro luns 22 de xuño, converténdose nunha peza clave para mellorar a atención sanitaria en Abegondo e consolidar un modelo de sanidade pública de proximidade na comunidade.